lembro con nostalgia os bellos cafés de espellos enormes, fríos como a lúa e un pouco deturpados, con manchós nos que se podía extraviar a fantasía, e cómodos divás forrados de veludo, grandes fiestras, románticas terrazas, e atentos camareiros serviciais, amigos certos, parciais dos clientes, igual que o recadeiro e o limpabotas. Bellos cafés, amados dos poetas, dandis, buscavidas, bohemios, nugallás e grandes faladores. Estes cafés engaiolantes, cheos de fume de tabaco, chamábanse Derbi, Méndez Núñez, Carabela, Miño, Galicia ou Español. Eran íntimos, amplos, silandeiros, pese ao seu rum-rum como de abellas. A eles concorrían mociñas casadeiras baixo a avisada tutela das súas nais, xornalistas, indianos, matrimonios, inventores, triunfadores, fracasados, viúvas, funcionarios, pensionistas e as sagradas tertulias rituais. Os cafés eran un moito a propia casa. Alí escribíanse versos, longas cartas, líase o xornal, discutíase, fumábase, tomábanse cafés, copas, chocolate. Bellos, íntimos, fermosísimos cafés nos que se podía gastar toda unha vida.